As comunidades evitaron que o goberno declarara a anguila en perigo de extinción. O popular Manuel Ruiz rexeitará no Senado que se restrinxira máis a pesca desta especie. O Ministerio para a Transición Ecolóxica incluíu na orde do día do Comité de Flora e Fauna celebrado onte a proposta de declarar a anguila especie en perigo de extinción e incorporala ao listado de especies silvestres en réxime de protección especial. Onte, Galicia, Asturias, Cantabria, Murcia, Comunidade Valenciana e Baleares rexeitaron esta proposición, medida a que tamén se opuxo o senador popular Manuel Ruiz. Creo que o máis difícil é conxugar o que é a sostenibilidade das especies co que significa económica e socialmente para a xente. Por eso, todo tipo de medidas que teñan que ver e que vayan a afectar a economía do sector pesqueiro ten que ser tomado coa responsabilidade que exixe non equivocarse. En este sentido, pois o que temos que decir é que parece mentira que unha e outra vez a Secretaría Xeral de Pesca, o señor ministro, este supeditado ás decisións de outros organismos ou departamentos. Neste caso, Ruiz apuntou a necesidade de coñecer as particularidades da especie en cada comunidade autónoma antes de lexislar no seu conxunto. É o que nós pedimos precisamente, que o que ten que facer o goberno é primeiro evaluar todos os plans autonómicos de xestión da especie. En Galicia está funcionando ben e en función de o que son os análisis científicos, a toma de datos, pois se atúe que se ten que actuar, pero non desa forma generalizada que o único que fai é pois castigar a quen precisamente estuvo coidando da especie ou a quen en estes casos pois fixeron que unha especie que en Galicia está dando bons datos de sostenibilidade pois teña que estar a sufrir a amenaza de que se proíba a súa pesca. Ademais, lamentou que esta especie sufra moito furtivismo. O coidado das cuncas, etcétera, etcétera. Polo tanto, podía darse o caso que en lugares como a desembocadura do río Miño os pescadores españoles non puderan estar indo a esta especie, mentras si o fagan os portugueses, non? Polo tanto, coherencia, racionalidade e actuar sempre con datos que non prexudiquen directamente ao sector, sino son verdadeiramente datos científicos. Finalmente, esta declaración de perigo de extinción para a anguía non fructificou, pero de ter sido aprobada afectaría en gran medida a confrarías como a de Arcade, que prácticamente vive da súa pesca. Que corren un riesgo moi serio de problemas casi de desaparición se llevan cortando con especies como esta. Nós o que pedimos é que se revise o Plan Nacional de Xestión da anguía, que o que pedimos é que se revisen ou actualicen tamén os plans autonómicos e, sobre todo, que non se tomen medidas que vayan a perxudicar a un sector, a sostenibilidade económica e social, a veces de un propio concello ou comarca, sin que esa decisión sea tomada a raíz de informes científicos que si avalen esa problemática, cousa que a día de hoxe non ocorre en todas as cuncas. A maioría das comunidades frearon por terceira vez a proposta do goberno de declarar a anguía en perigo de extinción e restringir a súa pesca, tamén a das angulas.